Que tal, Héctor? Moi bons días. Buenos días, parece que de momento hai que seguir con paraugas. Contra iso non podemos loitar. Vai a seguir chovendo, pero queremos ter o ánimo alto e, sobre todo, saúde. Por iso se nos preguntamos para a xente, sobre todo maior, Héctor, que está na casa estes días con poucas ganas de sair, de estirar as pernas, porque está chovendo. Que exercicios poden facer na casa? Claro, temos poucas ganas de salir, pero é imprescindible salir. Temos que salir, e se non podemos salir, pois hai que facer exercicio na casa, porque hai que moverse. Non podemos estar paradiños vendo o termómetro no sofá, podemos ver o termómetro e facer exercicio. Así que, se che parece, podemos facer aquí unha rutina rápida que calqueira na casa pode facer. Que temble de Insua, que ven aquí Héctor a mosarnos separados unha ao nacer, así, seguro. Vale, pois que pode a xente facer cas cousas Pois mira, que ten vamos na directamente, casa? se che parece, Veña. para esta cadeira, porque todos temos unha cadeira na casa. Que podemos facer? Bueno, pois o primeiro que rutina que imos facer moi sinxeliña e adaptada a todos os niveis. É sentados nunha cadeira, imos fortalecer as pernas. Como? Pois simplemente levantando e baixando as pernas. Parece un exercicio moi sinxelo, pero cando facemos isto 8 ou 10 veces con cada perna, subir e baixar, subir e baixar. Parece que non, pero ao final, para unha persoa que está na casa e que se move pouco, acaba cansando. Segundo exercicio, fortalecer os bíceps. Como? Pois todos temos na casa uns paquetiños de arroz, por exemplo, ou unhas botellas de auga, cada un dependendo da forza que teña. Así que collemos un paquete de arroz en cada man e empezamos a mover así, deste xeito, os bíceps. O mesmo, 8 ou 10 repeticións con cada brazo. Estamos movendo os músculos, fortalecendo as articulacións e lubricando ben tamén esas articulacións para que non nos doan. Así que hai que seguir. Seguinte exercicio que imos facer é moi sinxelo tamén. Sen soltar os paquetes de arroz, volvémonos a poñer de pé. Estamos así de pé e aí vamos fortalecer os ombreiros que tanto nos queixamos que nos doen. Pois a traballar con eles. Simplemente subindo e baixando estes paquetes de arroz. Que parece unha tontería, pero ao final acaba cansando e acabamos facendo e fortalecendo esas articulacións e eses músculos que o paquete de arroz é pouco, pois cambiámoslos por unhas botellas de auga, por exemplo. Vale. Se temos máis forza, pois algo que pese máis, obxetos sinxelos que todos temos na casa. Que máis podemos facer para fortalecer tamén, pois por exemplo, os antebrazos tamén, para que non quede nada sen fortalecer? Unha toalla, todos temos unha toalliña na casa, e imos facer o xesto como se estiveramos escurríndoa, como se estivera moi mollada. Bueno, pois simplemente retorcémola ben e apretamos aí. 1, 2, 3. Este exercicio de fortalecer, de escurrir a toalla, e o que estamos facendo é fortalecer estes músculos dos antebrazos e os do pulso tamén. Estamos aí fortalecendo. E xa por último, para completar esta rutina así rapidiña para facer algo de exercicio, imos fortalecer a cadeira. E como? Pois collemos outra cadeira que temos na casa e poñémola diante. É dicir, sentámonos outra vez e collémonos do respaldo da outra cadeira. Un exercicio moi sinxelo, pero así agarrados imos levantarnos. Levantamos e sentamos. Levantamos, este é o que máis vai cansar de todo. Este é o que máis vais agotar de todo. Se podemos facelo 8 ou 10 veces, mellor. E senón, o que poidamos. Cara arriba e cara abaixo. Isto repetímolo, esta rutina tan sinxela repetímola pola mañá e outra vez pola tarde. Estamos fortalecendo todos eses músculos, lubricando ben as articulacións e fortalecendo tamén todo o sistema cardiovascular, que é o que nos interesa para estar na casa e non perder masa muscular. Combatir o sedentarismo. Héctor, como poderíamos suplir a falta de vitamina D que nos dá o non poder tomar a luz solar? Claro, porque ti pensa que máis ou menos o 80% da vitamina D acumulámolo cando recibimos esa radiación ultravioleta do sol. E claro, se estamos na casa porque fai mal tempo, estamos tendo probablemente un déficit de vitamina D. Para quen están recomendados estes suplementos de vitamina D? Bueno, pois primeiro, para a xente que está institucionalizada, é dicir, xente que vive en residencias e que non sae moito fora da casa, xente maior tamén que ten risco de osteoporose, tamén debería estar con esta suplementación de vitamina D, ou incluso xente que ten niveles baixos independentemente da súa idade. Como podemos sabelo? Pois cunha analítica, cun análisis de sangue, imos saber se temos ese déficit ou non de vitamina D. E no caso de telo, deberíamos suplementarnos. Ollo, moi importante, nunca pola nosa conta. É dicir, isto sempre ten que ser baixo supervisión médica. Non coller e dicir, bueno, vou mercar aí uns suplementos de vitamina D e vou nos tomar pola miña conta, porque ese exceso de vitamina D, se temos vitamina D de máis, tamén é un problema porque pode acabar afectando os riles. Así que a suplementación sempre baixo criterio médico. Pois perfecto, Héctor, quedámonos con estes conselliños e logo falamos de que está pasando con estas caídas de bebés menor de 3 meses das que alertan os pediatras. Un dato preocupante que imos resolver aquí. Pois despois falamos diso.